Benvidos ao resumo dunha semana no que a Área 59 e o polígono de Toedo deron pasos de cara á súa futura construción, mentras miles de persoas manifestáronse na Pobra do Caramiñal contra os proxectos de Altri e da reapertura da mina de Touro. Comezamos. Máis de 50.000 persoas e 600 barcos manifestáronse este sábado na Pobra do Caramiñal contra os proxectos de Altri e da reapertura da mina de Touro, que, segundo comentan, poderían contaminar o río Ulla e a ría da Arousa. A policía local baixou a cifra de participantes a 20.000 persoas. Xaquín Rubido, presidente da Plataforma pola Defensa da Ría da Arousa, pediu que se produzan dimisións na Xunta de Galicia. En esta manifestación masiva por terra e por mar queremos reclamar a dimisión do conselleiro do Mar e das conselleiras de Medio Ambiente e Industria por incompetentes. Para chegarse a esta manifestación fretáronse 38 autobuses desde 32 concellos diferentes. Ademais, os accesos á localidade quedaron completamente colapsados. Somos da Ría de Arousa, estamos aquí na manifestación en contra de Altri. Isto é unha bomba para todos. Ao lado deles estamos a comarca da Ulloa e todas as comarcas afectadas, porque vimos aquí defender o noso futuro e os nosos fillos. Na lectura do manifesto, lembraron que esta manifestación orixinouse coa declaración de impacto ambiental favorable e que pediron que a xente non se renda porque aínda quedan moitos pasos para dar antes de que se poida aprobar definitivamente os dos proxectos. E o que están facendo, están cajando un peido monumental e pintando de verde cunha cousa que se chama greenwashing. Aquí na estrada apareceron pintadas contra Altri, agora concretamente no sitio donde antigamente había outra icónica pintada. Mentras, desde Green Fever, a sociedade que se vai encargar de levar a cabo o proxecto de Altri, aseguraron que non vai haber afeccións ao río Ulla nin á ría da Arousa. Nesta manifestación deixouse notar o mal tempo que levamos sofrendo varios días en Galicia. Aquí na estrada, a Borrasca Martiño deixou varias incidencias por árbores caídas e tirou varios contedores de lixo. Ademais, miles de veciños quedaron sen luz. Avanzan os trámites de cara á futura construción do segundo treito da Área 59. Ese tramo que vai rematar no Rollo. Agora vanse levantar as actas previas á expropiación das 216 parcelas afectadas. Os propietarios teñen que ir a vindeira semana ao Teatro Principal. Concello e Xestur reunironse esta semana para analizar os prazos de cara á futura construción do polígono de Toedo e da aprobación do plan estruturante do solo industrial. O socialista Luís López Bueno pediu que non se centren só na construción desta ampliación, senón que tamén se solucionen as deficiencias que teñen a zona xa construída. Xusto a situación do polígono de Toedo é un dos problemas que analiza Luís López Bueno no seu artigo desta semana en Politicando. O alcalde Gonzalo Louzao mantivo unha reunión con Belén Cachafeiro para analizar as obras que ten pendente a Deputación aquí na estrada. Concretamente son a humanización de Pérez Biondi, a construción da variante da estrada de Vinseiro e tamén a construción dunha senda peonil en Matalobos. O Concello comezará en abril coa limpeza de 15 rúas e prazas. A primeira será a Alameda. E Xoán Reices criticou que se vai investir 140.000 euros nas zonas axardinadas cando hai 30 familias na lista de espera do Servizo de Axuda no Fogar. 5.000 persoas asistiron ás feiras de antigüedade e de oportunidades. Unha persoa resultou ferida en Matalobos tras saírse da vía. E na rúa Pintor Maside, un vehículo bateu contra outros 6 que estaban aparcados. O condutor quintuplicaba a taxa de alcohol permitida. O estradense Manuel Touceda tomou posesión como máximo responsable da Garda Civil en Pontevedra. O empregado dunha estación de servizo
foi agredido. Tramitáronse 52 solicitudes para as axudas da Deputación e da Xunta de Galicia para mellorar os locais sociais. A Estrada pechou 2024 cunha débeda de 1,45 millóns de euros. En 2024, o Concello concedeu 41 licencias de obra, unha cifra superior á do ano anterior. 22 establecementos participarán nas santas tapas. Poden consultar xa cales son e que tapas ofrecen na nosa web. E o vindeiro sábado terá lugar no MOME a partir da 1:30 a entrega dos primeiros premios Rebumbio á comunicación digital. Esta semana anunciaronse os nominados. Optan ao premio mellor uso do galego nas redes sociais Rafa Carbia, Casal de Creación e a Banda da Loba. A mellor iniciativa en redes sociais pode ser a de Sinfancia Lactante, Estrada Digital ou Pastelería Mimela. As nosas músicas Pablo Chiches e Rosa de Cabanas poden recibir o premio a mellor difusión da vida estradense, mentras que Mi Vestidor Azul Pinta Letras Argentinos Burgers a mellor difusión de negocio local en redes sociais. Por último, o premio ao mellor uso do humor como recurso comunicativo poderá recaer en Flavia Horta da Casa, en Umbal no caso Loureiro ou en Iris Gestoso. Falta por anunciar o gañador ou gañadora do premio a Xove Promesa en Comunicación, que entrega Actual Comunicación. Ademais, a partir das 9:30 da mañá celebrarase unha xornada dedicada á comunicación. Toda a información do que suceda ali poderá nos seguir o vindeiro domingo nun xornal semanal especial pola entrega destes premios. Vémonos a semana que ven.